Despois de 2 empates, o Taboada volveu esta fin de semana á senda da vitoria. Acadou 3 puntos na Medela ao impoñerse pola mínima ao actual pecha cancelar da táboa, o Moimenta. A verdade é que foi quizás un pouco máis complicado do esperado, a verdade foi escaso de xogo, a verdade que non moita brillante no xogo, unha primeira parte de moito dominio noso, con ocasións tamén bastante claras, houve 2 postes, bueno, acabamos ese gol cerca do descanso. A segunda parte foi máis ou menos a mesma tónica, pero eles estiráronse un pouco máis, e bueno, hai que decir que eles tomaron unha ocasión moi clara, que foi un man a man que parou o Roy. Bueno, seguimos tamén tendo algunhas ocasións, pero non fomos capaces de marcar, bueno, sobre todo peor quizás as sensacións polo xogo, que non foi moi brillante. As cousas están moi axustadas na cima da clasificación. Do quinto, que é o Taboada con 25 puntos, tan só hai 5 de diferenza ao primeiro, a Sarriana que leva 30. Sí, a situación a verdade é que é boa, quizás este ano estamos un poquinho con ese lastre da Medela, de que perdemos aí algúns puntos na casa, cousa que outros anos nos pasaba. Tamén hai que dicir que a domicilio o equipo, pois a verdade é que está facendo ben, esperemos seguir nesa línea. Isto é moi largo, está claro, quedan moitos partidos, estamos aí nese grupete de arriba, temos que intentar seguir manténdonos nese grupo para ao final, pois, como digo sempre, cando queden pois, eses 8 ou 9 partidos, pois sexamos capaces de poder loitar polo obxectivo que nos marcamos ao principio. Polo de agora aínda queda moito para iso, pero a mala sorte coas baixas tampouco está axudando moito o equipo de Emilio. Hai que dicir que hai baixas significativas, como é o caso de Ríos, que xa leva un mes e algo pois lesionado. Esta semana tamén faltaba Basán. Bueno, esperemos ir recuperando pouco a pouco a xente. Tamén faltaba Javi, que creo que esta semana vai estar. Basán esperemos tamén que ao largo da semana pois se recupere. Pola contra perderemos a Pablo por acumulación de amarillas, pero bueno, son cousas que pasan, as temporadas son largas, e penso hai unha plantilla larga, e tamén temos juveniles, e bueno, non pode servir como excusa. O vindeiro partido será este venres. O Taboada adianta a xornada xa que é festivo. Visitará o Lourenzá, un equipo necesitado de puntos xa que está no límite do descenso. Bueno, espero un equipo moi batallador, como os últimos anos que fomos. É un campo difícil porque as dimensións non é un campo moi grande. Bueno, espero meso, sobre todo un equipo que vai batallar de principio a fin, e creo que se queremos sacar algo, pois temos que nós tamén traballar moito, ter moita concentración, sobre todo porque ao ser o campo pequeno, pois calquer despiste pode costar un gol. Esperemos seguir na liña de ter esa concentración que estamos tendo nos últimos partidos, que é o que está facendo que non encaixemos goles, é algo que nos está pesando moito. Ahora levamos 3 partidos sin encaixar, e esperemos seguir nesa liña, pois, para que nos é raro que algunha ocasión non teñamos. O Taboada, despois de 13 xornadas, leva 7 partidos gañados, 4 empatados e 2 perdidos, 23 goles a favor e 17 en contra.